Ribeira repartirá 1.300 euros as mellores decoracións de Nadal en comercios en a hostalería. Unha cesta valorada en 300 euros, outra en 200 e un bono de 150 euros son os premios que repartirá o Concello de Ribeira aos comercios e os locais de hostelería que mellor vistan de Nadal este ano. Para intentar dinamizar o comercio en Ribeira é que instar a todos os comerciantes, hostelería, a todo o tecido económico de Ribeira a participar eh, bueno, incluídas parroquias eh, sobreenténdese eh, e que, bueno, e que sea un un intento de dinamizar o comercio e a hostelería en Ribeira. As inscripcións permanecerán abertas a todo 18 de decembro e para elixir os gañadores que levarán as cestas e o bono en cada modalidade haberá un xulgado. O concurso de locais hosteleros e o xurado vai estar composto por dous membros seleccionados do comercio local e para o local eh, comercial van a ser ao revés dos locales hosteleiros é dicir, vanse cruzar entre eles para que non haia ningún tipo de, de problema nin de disconformidade respecto ao criterio Mentre o Concello xa últimas bases para o próximo concurso de decoración de fachadas das vivendas